Eu chámome Manuel Gándara Casal, son nado en Santiago o 8 de decembro de 1931 na plazoleta da Algalia de Arriba, número 4. Empecei no ano 57 e terminei no 97. Miña nai era maestra, en Santiago houve unha fábrica de automóviles na que morreu un dos fillos nos primeiros que se fixeron e cerrouse como fábrica de automóviles Bruzos, pero seguiu como taller onde se fabricaba pezas para o coche que fose, e meu pai, ademais de ser o que dirixía as máquinas de tallalas os piñóns e as coroas, a facerlle os dentes, era o encargado xeral da fábrica. A primeira escola que fun foi no Freixo, escola de Siabo, onde miña nai, nun espacio de 30 ou 35 metros cuadrados, tiña que darlle clase a cerca de 70 nenas. Nesa época tiña unhas pola mañán e outras pola tarde. O inspector autorizoulle a ter a miña nai e os fillos na escola, nós éramos 4, e ademais das nenas, asistíamos nós con elas. Elvira Casal Durán. A escola onde estou máis tempo foi no Freixo, San Juan de Sabardes. Ali estuve en 23 anos, día a día. Pois recordo moitas cousas alegres, tuve unha alumnas ali extraordinarias. En realidad ali todo foi normal. Pasei ali o tempo da guerra, a xente axudoume, eu axudeinos, e saliron alumnas estupendas todas. Aquela escola era unitaria. Despois desa escola, fixen o ingreso na Escola da Inmaculada, que é dos hermanos das escolas cristianas, ou La Salle, que se chama dos dous xeitos, no que fixen cuarto e quinto, nela destaquei como delineante, como pendolista e como dibuixante. Os meus dibuixos foron seleccionados para a exposición internacional que celebrou esta entidade en Buxedo, e despois non nos vin máis, quedaron por alá ou perderonse polo camiño. O bacharelato fíxeno aquí en Santiago, no Instituto Arzobispo Xelmírez, na plaza entón do Instituto, xunto ao Arco de Mazarelos. Hoxe é unha facultade da Universidade, e o Instituto Xelmírez desdobrouse e ten o Xelmírez I e o Xelmírez II. Daquela eu actuei ou matriculeime, porque nese intre cambiouse o sistema de enseñanza para ingresar na Escola de Magisterio, compría ter feito 4 anos de bacharelato, cousa que hasta entón non era preciso. Eu, como xa me pasaba un pouco da idade, ou me parecía iso, con 12 anos, decidín estudiar o que pudese, axudábame miña nai e meu irmán maior que estaba xa na universidade, e fixen en xuño un primeiro de bacharelato por libre, asistindo ás clases durante todo o curso como ointe, e en setembro fixen o segundo. Matriculeime de novo en terceiro como ointe e ao fin de curso, en xuño, botei terceiro e en setembro botei cuarto e a continuación matriculeime en Magisterio. Na escola normal que estaba onde está ahora o doctorado da universidade, ali no Colexio de San Xerome, na Praza do Obradoiro. Toda a miña vida, desde pequeno, eu pensaba en ser pintor, pero daquela Villafínez, que pintaba moi ben, que hoxe é moi recoñecido, vivía mal porque non se cobraba como era debido. O home a veces pois tamén gustaba o viño e iso pois daba del unha imaxen a veces que non gustaba, e meus pais, cando falaba de ser pintor ou de ir a Madrid a San Fernando, dicíame: que queres, andar como el?
mira que non dá, a pintura non dá para vivir. Estudia unha carreira e despois co que gañe na carreira, o tempo que che quede libre, emprégalo no que queiras, incluso en pintar se che gusta. E iso, pois, moveume a facer a carreira de magisterio. Senón, pois, probablemente non continuase máis estudos despois do bacharelato ou poida que da escola primeira. Como alumno destaquei no mesmo que destacara na escola primaria. No debuxo, no que sempre levei sobresaliente, en caligrafía, peritación caligráfica e pendolismo, no que levei sempre sobresaliente, e en debuxo. Destaquei un pouco en física e en matemáticas, e no resto era un máis da clase. Quixen presentarme a oposicións, pero colleume o ir ao servicio militar. Funme para Canarias, onde estuve algo máis de 2 anos, ou pouco máis de 2 anos, fun capaz de ir para a sección de cartografía e fotografía, donde seguín traballando de dibuixante, aí os mapas que quedaron para rexistros e para catálogo dos mapas que había internacionais. Entón, fíxenos eu, e levei a sección de fotografía. O vir do servicio militar tardou aínda algo o haber oposicións, fun a elas a Coruña, e no último exercicio patinei, e nas seguintes fun a Pontevedra e saquei o número 2. Sempre unha oposición hai que opoñerse a outros, e son máis os que se opoñen a un que os que un é capaz de aguantar. É un pouco a lei do embudo. Hoxe ainda máis todavía, daquela éramos 5 por praza, me parece que éramos. Foi o ano 56 ou 57, debeu de ser. As oposicións que aprobei chamábanse oposicións volantes, que se facían ao mesmo tempo que as outras, e quedábamos 2 anos e medio ou 3 que obriga de ir a aquela escola onde non houbese nin maestro interino que quisese ir, ou fose unha suplencia pequena. Tivemos todo sorte, as suplencias foron longas. Agás a primeira, que eu estuve mes e medio ou 2 meses en Cangas de Morrazo, nunha campaña de alfabetización. Despois de aí, fun para Salvaterra de Miño, onde estuve en casi un curso enteiro, de Salvaterra de Miño para Prado de Lalín, tamén cerca dun curso, uns meses, un mes e pico na inspección en Pontevedra, e dai marchei para Mondariz Balneario, onde estuve en outro curso. Nese tempo xa pasei ao escalafón xeral, recuperando a numeración que correspondía polo momento de aprobar a oposición, subín o sueldo. O sea que pasei daquelas subíase non como hoxe, senón que había que esperar a que se xubilasen maestros ou que morresen, para que o número que había, números clausos de maestros, aumentasen o que percibían pola mensualidade, os saberes. De aí pasei a Pontareas. En Pontareas estuve en un curso, e dai volvín a Prado de Lalín, onde estuve 4 anos. Despois de 4 anos en Prado de Lalín, pasei a 3 anos en San Xulián de Laíño, que está despois de Padrón, na carretera que vai a Santa Uxía de Ribeira. E de aí eu tiña feito oposicións a 10.000, cousa que ora xa non hai, para acceder ás grandes poblacións. Saquei na clase A, que me permitía
ir directamente, por exemplo, a Barcelona ou a Madrid, pero eu aproveitei para, nun concurso que se pedía un profesor para a Catedral de Santiago, e exixíase ter esa titularidade, e vin para a Catedral de Santiago, onde estuven de director e de profesor 21 anos. As aulas estaban mirando hacia a raíña. As aulas tiñan ben a iluminación interior, as fiestras non daban moita luz, pero como había luz suficiente, bastaba. Os nenos xogaban no claustro da catedral. Eu dali teño moi bons recordos con visitas de personalidades, coas que un falaba e que falaban con un. Ali, como eu gustaba o francés e viñan moitos franceses, practiquei o francés, que o falo bastante ben. Pons Sorollo, o arquitecto, viña a falar comigo cando viña a Santiago sobre problemas dali da escola e do edificio. Estuven ali de secretario do cardenal Quiroga 3 anos para cousas de enseñanza. Participei como segundo tenor no coro da catedral. Fomos co coro da catedral a un acto que había en Loreto, en Italia, e a cantar diante do Papa. Daquela, como tiñamos varios cursos na mesma aula, era un pouco parecido ás escolas que había por entón nas aldeas, nas que o mestre tiña que atender a todos os cursos ou a parte deles. Eu tiña a segunda etapa completa. Tiña que dar todas as asignaturas. Daba todo o que tiña daquela a segunda etapa de EXB, desde lingua española, literatura, matemáticas, xeografía, física, química, francés. Así que aquelo tiña moitísimo máis traballo para o profesor. O profesor tiña un traballo ímprobo de ter que atender a 3 cursos ao mesmo tempo, de ter que facer exercicios distintos a 3 niveis, ou de buscar os días que podía facer os mesmos exercicios, cando correspondían ao mesmo, pero logo a correxilos era un nivel distinto. Había unha proba musical, porque os nenos que viñan á escola eran os que cantaban na catedral. Daquela hora suprimiuse en casi todas as catedrales, me parece que en Zaragoza siguen o tendo na misa que celebran ao principio do día, a misa na que cantan todos os coengos, hai un grupo de nenos que cantan. Esos puericantores que cantaban ca escolanía, pois eran dali. E nas misas solemnes, sobre todo todos os domingos, cantaba o coro de alumnos. Ali chegamos a ter un coro, ou chegou a ter a catedral connosco, un coro de 70 alumnos, ou de 70 puericantores. E, ademais, os monacillos que axudaban as misas eran tamén do mesmo colexio. Así que os nenos actuaban uns de monacillos